Dende Sanxenxo e para toda Galicia, Verán, Verán. Co patrocinio de Adegas Martín Kovacs. Denominación de orixe Rías Baixas e Concello de Sanxenxo. A ver si nos organizamos un poco, ¿eh? Que estamos todos en el mismo arroz. Los mejillones y las gambas hemos pedido Albariño Rías Baixas. Si alguien se opone, que lo diga ahora. Todos de acuerdo menos el bogavante, que no se ha presentado. El arroz pide Albariño Rías Baixas. Que tal, como están? Benvidos unha semana máis ao Verán Verán, como sempre, dende o Concello de Sanxenxo. Saudamos aos espectadores que nos están a ver a través de Canal Rías Baixas e tamén a todos aqueles que nos están a seguir a través de Televigo, Telemiño, Canle Ribeira Sacra e a Televisión de Ferrol. No programa de hoxe falaremos con Manel Loureiro de La Puerta, o seu último thriller. Tamén pasaremos un anaco moi divertido co humorista Isi e visitaremos a Feira da Cebola de Sanxenxo, un dos poucos eventos que se puideron celebrar neste atípico Verán Verán. Ademais, como sempre, neste programa teremos moita música. Hoxe visítanos o grupo M80, así que damoslle xa paso para poñerlle ritmo a este penúltimo Verán Verán da tempada. Never be here again. Someone will know my clever end.
Aí está, canto aplauso, canto público temos hoxe aquí nesta Rosa dos Ventos. M80, benvidos ao verán. Temos aquí a Manolo que vai facer de voceiro. Primeira pregunta, obrigada, como vai indo ese verán, este verán tan atípico que temos este ano? Bueno, é un verán moi raro, moi, o que dices, moi atípico. Nos estuvemos totalmente parados hasta o 19 de xulio, me parece que foi que empezamos a facer alguna cousa por aí, pero é un verán moi raro. Bueno, pero a pesar de todo, tivechedes actuacións, teño por aquí a Chuleta no Grove, en Barrantes, en Vilanova, sí, e noutros moitos sitios, non? Sí, Tivechedes actuacións sí, e tivechedes, a fin de contas, un verán algo movido, non? Algo movidiño. Nós non somos un grupo para, en plan de vivir desto, temos as nosas profesións, isto témolo como un hobby, pero si foi... non nos podemos queixar. Bueno, e como son esas actuacións? Que era unha pregunta que lle fago a todos os convidados que temos este apartado musical, porque claro, son actuacións diferentes ás de anos anteriores, non? Por suposto que son diferentes, a xente está máis aislada, ainda que, bueno, no caso noso, pois tampouco non hai moitas diferencias, porque nos solemos tocar así en plan concierto e tal. Mais tranquiliño, co sí, público sentado. Sí, é moito sentado, máis tranquilo, o público tamén non é o mesmo público de gandallada, o público é un pouco distinto, e de verdade que non tuvemos así problemas, non. Está ben ese concepto. O comportamento da xente temos que dicirlo que é genial. Está ben ese concepto da gandallada. Vos facedes música dos 70 e dos 80, e a vosa especialidade, non? Sí, o que se acaba de escoitar, dos Sigues, temas de Neutros, de Billys, Brincos, Creedence, ese tipo de música da nosa xuventud, para recordar un pouquiño esos anos. Bueno, como xorde este grupo M80, non? Amigos, coñecidos, veciños, en definitiva, de varios puntos, Pois non? Da comarca do Sonés. Xurxeu no 2009, me parece, se mal non recordo, 2008 xa. No 2008. Eso, nos conocíamos todos, somos todos veciños de aquí da zona do Sonés, nos conocemos de toda a vida, fomos profesionales anos atrás, logo habíamos deixado para tomar as cervezas e para reunirnos, para pasar o rato, pois nos xuntamos así un pouco en plan broma e ao final pois cada vez foi a máis o tema. Eso, facemos así algúns conciertos de cando en cando para divertirnos máis que nada. O importante é xuntarse, o que ti dis, pasalo ben, non? Para É o eso, que importa, ao fin de contas. E cando ao público lle gusta a mesma música, pois pasámoslo ben todos. Moi ben, bueno, pois M80 vai nos acompañar ao longo deste verán desta semana. Nos agora imos falar de ceolas, porque o coronavirus, xa sabe, quitounos as verbenas, quitounos as festas, quitounos as romarías, pero non nos quitou un dos eventos clásicos do verán aquí no concello de Sanxenxo, a festa da cebola. Iso sí, houbo que celebrala con estritas medidas de seguridade. Unha data marcada no calendario dos sanxexinos é a da celebración da súa feira da cebola. A festa chega este ano con novas medidas para adaptarse ás normas sanitarias. Será unha feira con pequenos cambios, pero mantendo toda a súa esencia. Vai a ir ben, porque vai a ir mal. Non chove, está un día estupendo e vai nos ben. O ambiente ben, é xente que se porta moi ben, é unha xente estupenda. A que quere coller, colle, vai, non é como outros anos como yo que están aí a que che vais o precio, non, a que quere coller, colle, vais. La verdad es que no sabíamos que estaba esto y acabamos de llegar y increíble. Pues mira, llevamos unos años ya viniendo y la verdad que nos ha gustado. La fruta, las cebollas, los ajos, la gente, ¿qué más quieres que te diga? Ya está todo. Mira, tes un pouquiño de todo. Pementos, cebolas, que é o importante neste mercado, que é a festa da cebola, e despois metemos un pouquiño de cada cousa tamén. Aquí hai de todo un pouco, mira, hai uvas, hai de tomates, mira, tomates buenos. Isto é natural, que non ve nada de fora, nin vamos comprar nada de fora, senón non valería a pena xa vir aquí. Viendo
contento ver que puesto compramos cebolla, la verdad, porque hay muchísimas opciones aquí. Pues mira, compramos unos limones para hacer un poco de marisco y unos pimientitos de padrón muy ricos, que no piquen. Está muy bien. ¿Por qué no compramos cebolas? No, de momento no, pero todavía nos falta mucho puesto. Acabamos de empezar. Es precioso el mercado, ¿eh? Tiene de todo. Mira, estos pimientos son Maravilloso. maravillosos. Non lle podíamos fallar a estas mulleres todas e homes que traballan tanto no campo, que teñen un produto magnífico, non lle dar a oportunidade que poidan hoxe aquí seguir disfrutando e mantendo a tradición, como sempre, da Feira da Cebola en Sanxenxo. E así están, eu creo que están moi contentos. Está estupendamente. A separación moi ben, non se acercan moito ao puesto, nin nada. Temos os geles, eles xa teñen na entrada gel, e todo moi ben. Ben, hai que aplicalas porque xa sabes que estamos en moito un alto riesgo ahora mismo. Pues que conozco a la mujer que las vende y siempre me da buen producto y se las he cogido. La roja, me ha gustado mucho porque vale para todo el año. Pues principalmente que me aguante un poco. Hoy en la pinta, ya se nota si son buenos, si son malas. Y Mira estas pequeñas para los asados deliciosos. A cebola que se vende aquí é nosa de Galicia, e as cousas de Galicia é o mellor que hai. A nosa cebola daqui é dulce, que non é ácida como a que vem da fora ou como vem tal, esta nosa cebola é dulce. Porque é unha cebola, amante unha cebola dulce. Eu que sei, será a terra, porque hai outros que pican ou son máis ácidos, son moi boas, as cebolas daqui son moi boas. Que maravilla de produtos temos nesta feira da cebola. As mellores cebolas do país, patacas, pementos, todo tipo de produtos naturais. Así que Dani, a Rubén e a min o único que nos queda é despedirnos, mercar unhas cebolas e xa veredes os ricas que están. Non marchar sin elas, Daqui ou do outro lado, pero cebolas hai que comprar. Pois seguimos no Verán aquí en Canal Rías Baixas, tamén en Televigo, Telemiño, Canle, Ribeira Sacra e a Televisión de Ferrol. Imos abrir agora unha porta cara ao suspense, chamando unha novela que está chamada a ser todo un éxito aquí en España, pero tamén a nivel internacional. Manel Loureiro é o autor de La Puerta. Que tal estás? Benvido, Verán. Hola, que tal? Como estades? Encantado de estar aquí. Bueno, La Puerta é a túa nova novela. Que nos imos a topar cando a crucemos, cando esteamos no seu interior? A ver, canto che podo contar de La Puerta sen pasarnos dese limiar, non? Sen pasarnos do limiar. Mira, La Puerta é unha historia que comeza unha mañá fría de novembro, cando un par de operarios dun parque eólico, duns destes montes que hai en Galicia, suben ao alto dun monte para facer a reparación dun destes aeroxeneradores, e cando están alá arriba, entre a néboa e a chuvia, tan distinto do día que temos hoxe, non? Efectivamente, pensa que estamos falando de novembro, de repente un deles se alonxa un pouco dese aeroxenerador que están reparando e ao pé dunhas antigas pedras atopa a unha rapaza loira duns 20 anos cun traxe de novia de principios do século pasado que está morta no chan e ten o seu propio corazón nas mans como se fose un ramo de flores. E xusto cando se alonxa desa rapaza, ata aquí te podo ler. Ata aquí podemos ler de momento. Bueno, coñecemoste polos teus traballos no xénero do terror, da ciencia ficción. Como foi este salto ao thriller? Porque tiña moitísimas ganas de contar unha historia, de contar un thriller, porque penso que se podía contar un thriller dende aquí, dende Galicia. Estamos acostumados a que nos conten thrillers ou novela negra, como lle prefiras chamar, pois ambientada nos Estados Unidos, ambientada nos países nórdicos, Stieg Larsson e todos os autores suecos, daneses e islandeses. Tamén estamos acostumados a que nos conten a novela negra ambientada nas grandes cidades como Madrid ou Barcelona, pero non había unha tradición de contar unha novela negra ambientada aquí en Galicia, e penso que se podía contar dende aquí para todo o mundo. E ese é o obxectivo de La Puerta, abrir esa puerta que está un pouco mezclada ás nosas tradicións, ás nosas costumes, as nosas lendas, a nosa maxia, o que é a Galicia máis máxica,
cun asesinato ritual que ninguén é capaz de entender. Precisamente iso aportalle moito, non? Esa ambientación no rural galego que xa de por sí xa ten ese suspense, non? Esa intriga que xa de por sí aporta ese escenario e máis en concreto ambientado na túa terra, na terra da túa familia, non? Sí, porque a historia, a novela está ambientada entre Pontevedra e Cotobade. Pontevedra é a miña terra de adopción, Cotobade é a miña terra natal, que está en un concello que está moi pretiño de Pontevedra. A historia arranca no alto do Monte Seixo, un monte que era un monte sagrado para os celtas fai centos e centos de anos, e que hoxe en día aínda pode ser visitado e curiosamente ten un antigo monumento desa época que aínda que sexa increíble, sigue en uso hoxe en día, e hai xente que o sigue usando hoxe en día. Bueno, vemos o que te dicías na novela, eses lugares míticos, tamén ese asasinato, vou non dicir, sen pasarme de ata onde podo ler, porque, bueno, na sinopse que busque despois poderá topar esa información. Sí, podemos contar, podemos contar que polo menos hai un morto. Sí, e hai un antigo ritual polo medio, tamén hai unha menciñeira, bueno, moitos elementos recurrentes tamén desa tradición e dese mundo místico, non? Que temos tamén aquí en Galicia. Tiña moitísimas ganas de incorporar todo ese acervo, todo ese bagaxe cultural que temos a unha novela que ten como obxectivo ser leída en moitos países do mundo, porque penso que as nosas tradicións, a nosa cultura é perfectamente exportable. Creo que as lendas propias como as menciñeiras, a Santa Compaña, os trasgos, as bruxas, todo eso pode ser perfectamente comprendido por lectores de todo o mundo, sin ser unha novela de fantasía, sin ser unha novela de terror, sin ser unha novela de ciencia ficción, sendo que é unha novela negra na que de repente os protagonistas se atopan con cousas que non son capaces de explicar, porque suceden aquí, porque suceden en Galicia, suceden nesa Galicia rural, onde esas cousas están a medio camiño entre a fantasía e a realidade. E mira que temos cousas, elementos singulares e propios de Galicia no referente a esta temática, non? Sí, a verdade é que me sinto un pouco raro con un día tan fantástico. Sí, necesitamos unhas bretemas, Exactamente, cunha playa tan paradisíaca como temos detrás, coa xente tomando sol, todo isto sei que non soa tan serio como ten que soar, pero estou seguro que cando chegue ese inverno que é tan longo aquí en Galicia, cando cae a noite, cando de repente todas esas historias que parece que o sol as desfai, cando volven a cobrar forza, en un momento en que todo eso empeza a funcionar. Bueno, despois a ver se en postproducción lle podemos meter por aquí unhas nubes ou algo. Quería che preguntar por unha das personaxes da novela, por Raquel Colina, porque pareceme moi interesante como pivota, non? Entre as dúas partes do libro, entre ese asasinato que eu xa desvelei e a outra parte na que esa menciñeira ten peso, non? Como foi esa construción desa personaxe que, ao meu parecer, é bastante complexa, non? A protagonista é unha muller que oscila entre a ciencia e a superstición, entre a fe e a razón. É unha muller que ven de Madrid, que traballa na Unidade Central de Investigación da Garda Civil, por facer un paralelismo que poida entender todo o mundo, é o máis parecido ao CSI que existe en España. Vale, todo o mundo entende esa referencia, casi todo o mundo entende esa referencia. Esa unidade existe, é real. É unha muller que ten os pés na terra, é unha muller que cree no que pode tocar, no que se pode ver e no que se pode medir. É unha científica, é unha policía científica. Cando unha muller que cree no que se pode ver, cando unha muller que só cree na razón, de repente ve desafiada esa razón pola superstición, polo descoñecido, cando a súa razón se enfronta á fe, cando ten que poñer unha decisión moi importante da súa vida en mans de nada menos cunha menciñeira, que é o máis alonxado da medicina tradicional, pois de repente, moitas das cousas nas que ela cría van a quedar en entredito. Ela mesma vai ter que escoller que lado da balanza quere, o lado da fe ou o lado da razón, para poder resolver ese crime. É complicado non tomar esa decisión cando as túas conviccións son tan claras, non? Estou do lado da ciencia, só creo que vexo, pero que claro, despois chegamos a esta historia e é moi difícil non crer tamén naquilo que non estás a ver e naquilo que non ten unha explicación, non? Normalmente, sabes que din que os galegos somos bastante incrédulos, en sentido que somos desconfiados, pero ao mesmo tempo que somos incrédulos, ao mesmo tempo tamén temos unha tradición de crenzas propias que van de aquí ao máis alá, moitísimo máis grande que en outras partes. Eso forma un pouco parte da nosa natureza, que é moi ambivalente. Por eso penso que cando Raquel, que ela non é galega, chega aquí e se empeza a topar con todos estes personaxes galegos que
como di esa expresión tan popular, non se sabe se suben ou se baixan, se creen ou se non creen, se din a verdade ou non. Para ela é todo un reto tratar de discernir quen lle está contando a verdade para resolver o gran misterio que esconde La Puerta. Bueno, levas 3 anos traballando nesta novela, en La Puerta, que se di rápido, 3 anos de traballo. Sabes o que pasa? Que agora que acabas de dicir, acabo de darme conta que 3 anos é un montón de tempo. É un montón de tempo, pero supoño que pasou rapidísimo, non? En todo este proceso creativo. Sí, pasa rápido, o que pasa que despois atopaste con esa situación tan extraña de que unha vez que sai o libro, que xa deixa de ser teu, e pasa a ser dos lectores, de repente atopaste cun lector que lino nunha noite. Tanto traballo para isto. Claro, que eu botei 3 anos para escribirlo e ti líchelo nunha noite. Bueno, pero unha película tamén se pode ver en 1 hora e media. E canto tempo non leva a facela, claro. Pode levar 2 anos de traballo. Construir unha boa historia, construir unha boa novela, construir uns bons personaxes, unha cousa que atrope o lector, que o faga pasar páxinas sin parar hasta chegar ao final, exixe esforzo, exixe dedicación, moitas veces exixe algo que non depende de ti, que está no aire, que podes coller ou non, e que apareza a idea adecuada no momento idóneo e que seas capaz de aplicala e levala abaixo. Non sei se este se cadra o teu proxecto máis persoal, dentro de todo o traballo que levas feito xa na túa traxectoria. Dende logo, non sei se o máis persoal, pero sí que é con diferencia o máis ambicioso, porque o proxecto máis traballado é un proxecto no que a editorial Planeta, que quen publica esta novela en España, en Iberoamérica, cree profundamente, e dende logo é o proxecto no que máis horas invertín. Esas horas, por exemplo, na documentación, tamén nesa contextualización, supoño que foi un traballo moi intenso esa parte, non? Para darlle todo ese contexto á novela, información, documentación, ler cousas, moita... Pois mira, unha das cousas que a xente descoñece normalmente do traballo dos libros, do traballo das novelas, é que hai unha parte que acabas de decir que é a da documentación. A documentación é unha parte absolutamente maravillosa. É cando ti estás durante certo tempo estudiando, aprendendo, lendo, descubrindo cousas de algo que ten que ver con eso que tes que escribir. Neste caso, por exemplo, unha das cousas que tiven que hacer, a diferencia de outras novelas que me obligaron a viaxar lonxe, esta novela non tiven que viaxar lonxe, tiven que facer a documentación aquí, pero foi quizáis máis difícil en esta ocasión que en outras veces, porque, por exemplo, para coñecer as tradicións e as lendas propias dunha determinada zona, tiven que desplazarme por pequenas aldeas, por pequenos povos, para falar cos veciños, moitas veces veciños que eran moi xente maior, xente desconfiada, xente que non entendía que quen era este rapaz de pelo alborotado que aparecía por ali preguntando sobre as tradicións daquelas pedras que... E non era moi doado que se abrisen. Cando por fin o conseguín, descubrín cousas increíbles e moitas delas están reflexadas en La Puerta. Que laborioso ese traballo de campo, non? Sí. Bueno, dicías ti que esta novela, publicada aquí en España a través da editorial Planeta, bueno, está considerada como unha das grandes apostas, non? Do sector para este ano e en concreto para a campaña do Nadal, non? Sí, a verdade é que é unha responsabilidade, non che vou a mentir, é unha responsabilidade que notas a presión no lombo. Tamén pensas que cando por fin checa esa responsabilidade encima que podía ser calqueira outro ano menos este ano 2020, que é un ano tan complicado, tan extraño, no que están a pasar tantas cousas e tan impredecible. Pero de todas formas, por unha parte é unha responsabilidade enorme, por outra parte é a culminación dun soño profesional, é dicir, por fin, aunque xa me sentía recoñecido, que che traten como un primeira espada supón un respaldo a nivel emocional. Despois tes que demostralo, que é unha cousa distinta, e hai que demostralo. Espero poder facelo con La Puerta, pero bueno, aí está a campaña do Nadal. Axúdenme, compren La Puerta. É un regalo perfecto para este Nadal, non o dubiden. Pois sí, a partir do 29 de setembro está xa disponible a venda La Puerta. Preguntábache polo caso do mercado aquí en España, pregúntoche agora polo panorama internacional. Como crees que sentará La Puerta no resto de países onde se vai distribuir? E pregúntoche tamén polo caso de Estados Unidos, onde bueno, ti tamén ali xa colletaches máis dun éxito na túa carreira. Sí, os mercados internacionais son sempre unha incógnita. Hai determinadas novelas que, sin saber moi ben por qué, de repente son capaces de chegar a un montón de sitios e de funcionar con un montón de xente, de culturas distintas, de idiomas diferentes, e esa mesma novela noutro país
pasa totalmente desapercibida. Non hai unha maneira, non hai un patrón, ninguén ten a chave de ouro para saber que o que fai que funcione nun determinado país e noutro non. Eu espero que, bueno, teña a sorte de que teño moitísimos lectores ao redor de todo o mundo, en moitísimos países, conto con que disfruten desta aventura tanto, polo menos, como disfrutaron das anteriores, ou espero que máis. E que anteriores novelas túas foron traducidas ni máis ni menos que a 20 idiomas, que se di moi rápido, pero... 20 algo, sí, a verdad que sí. Curiosamente, pensa que algunhas foron traducidas antes a idiomas tan improbables como o turco ou o xaponés ou o armenio antes que o galego. Pero bueno, finalmente tamén foron traducidos ao galego, que é unha cousa que sempre supón unha satisfacción enorme, porque aún no fondo gustalle tamén ser, volvendo outra vez a frase común e gastada, profeta na súa terra. Claro, sabes? Por suposto. Bueno, o teu éxito internacional tamén aquí en España chegou grazas a Apocalipsis Z. Sí. Que queda daquel primeiro Manel Loureiro nos actuais traballos? Esta pregunta é de reflexión. Esta é profunda, esta complicada. Esta quedoume ben. Esta quedouche ben, esta non é fácil de contestar. A ver, que quedou dese Manel Loureiro? Pois mira, é complicado porque aquel Manel que escribiu aquela primeira novela non sabía que aquelo iba a ser unha novela. Claro, porque comezaches a través dun blog. Dun blog, aquelo era un blog, aquelo era algo que escribía para pasalo ben eu. Aquel Manel Loureiro traballaba como abogado, xa non traballo como abogado onde fai moitísimos anos, xa fai moitos anos que colguei a toga. Aquel Manel Loureiro pois iba mellor peinado, non levaba esta barba, tiña outro aspecto máis de abogado, evidentemente non máis relaxado como podo ter agora, que son escritor e non me teño que preocupar tanto dese aspecto. Pero despois sí que quedan moitas cousas, queda a mesma emoción cada vez que empezo unha historia, queda a mesma ilusión de novato, é algo que non quero perder nunca, sabes? Ter a sensación de que son un debutante permanentemente, porque esa é a mellor sensación do mundo. O día que estás facendo o teu traballo mecánicamente, porque é o que toca, porque é o que a xente espera de ti, porque aí algo falla. Cando non estás disfrutando de verdade do que estás facendo, cando non, para ti non te recorre unha emoción por dentro, unha cousa deste estilo sí que se nota. E sigo, ese Manel sigue, e sigo tendo, isto xa é unha pequena confesión a nivel persoal, sigo tendo esa sensación de perpetuo impostor cada vez que estou nun evento, cada vez que estou con outros escritores, cada vez que aparezo nun medio de comunicación rodeado de nomes que eu lía cando era máis cativo, teño sempre a sensación de que son un intruso, que alguén vai a levantarse, me vai sinalar con un dedo e vai a dicir ti non deberías estar aquí. Que fago aquí, non? Que fago aquí? Pero no fondo o disfruto profundamente. Evidentemente cada vez creo máis, cada vez estou máis cómodo no meu rol ou papel de escritor, e eu o que non perdi nunca foi a miña paixón por contar historias, que é o que máis me gusta, é o que estou facendo agora, contarche unha historia. Claro. Bueno, falábamos de Apocalipsis Z, falamos agora tamén da túa anterior publicación, tamén un éxito, a túa última publicación antes desta La Puerta, 20, tamén tivo un éxito enorme e, por así dicilo, non sei como ves ti, pero daquela maneira tamén te anticipaches un pouquiño a esta pandemia que nos tocou vivir. Sí, algo deso hai. En 20, que foi unha novela que publiquei no 2017, non? Xa pasaron 3 anos. 3 anos. Volvemos a esa cifra. A eses 3 anos, sí. A eses 3 anos de traballo para esta novela. Bueno, pois na nota de autor desa novela, na parte final, unha das cousas que tiven que facer naquel 2017 foi poñerme en contacto con xente do CDC, do Centro de Control de Enfermedades de Atlanta, en Estados Unidos, que é a maior referencia internacional, a maior referencia a nivel mundial en control de epidemias e pandemias, no 2017. E no 2017, porque aquela novela 20 versaba sobre unha pandemia que se expandía sin control polo mundo, curiosamente, unha das cousas que eu tiñalles que preguntar era se eso podía ser, se eso podía pasar. Podería chegar a pasar. Se podería chegar a pasar que en algún momento unha enfermidade se propagase sen control por todo o globo, e se eso sería posible, como reaccionaría a medicina frente a eso. Claro, eu estaba absolutamente convencido que a resposta sería non, eso é imposible, como se nota que eres novelista, tío, podes inventalo, pero a resposta foi clara e directa, que non só estaban seguros de que iba a pasar, senón que o único que dudaban era de cando iba a pasar. É dicir, eles sabían que algo como isto ia pasar, porque xa pasara coa gripe porcina, co síndrome de insuficiencia respiratoria aguda, coa enfermidade do polo, coas vacas locas, é dicir, era cuestión de tempo que pasase. Tamén estaban absolutamente convencidos de que, unha vez pasado o mensaxe alarmista, de que a medicina ten ferramentas de sobra
para vencer a calqueira virus ou pandemia que se podan atopar. E bueno, polo visto en eso están. En iso estamos, en iso estamos. Espero que teñan razón, como tiñan razón outros, espero que teñan razón en isto tamén. Sí, que o certo é que cando estaba buscando documentación sobre ti, atopei unha entrevista e o titular dicía, titular de Manel Loureiro no 2017, é cuestión de tempo que se desate unha pandemia a nivel mundial, que isto nin Fernando Simón. Que non sei se é interesante que a xente sepa que fun capaz de predecir isto fai 3 anos e non fixen absolutamente nada para evitalo, non. É dicir, é destas serendipias, destas cousas que de repente pasa que sí, que cando faz ese traballo de documentación do que falábamos antes, tiven que facelo sobre este tema e atopeime con esa realidade. Evidentemente, o galla me trabucara e isto fose para dentro de 25 anos. Claro, tocou nos vivir agora, no 2020, non pasa nada, sairemos desta como saímos de outras cousas. E agora que nos tocou vivir no teu caso, con todas esas temáticas coas que ti adoitas inspirarte, non sei se confinamento, pandemia, a busca dunha vacina, se todo isto che está servindo para ir acendendo aí algún... Home, sempre hai ideas, sempre hai ideas. A mí o confinamento colleume corrixindo esta novela, o cal para min foi Estabas confinado. Xa estaba confinado, xa tiña que estar confinado, co cal tampouco me afectou demasiado, pero aparte de eso, sí, sempre aparecen ideas, sempre aparecen cousas novas. Pois estaremos atentos a esas novas ideas que vayan xurdindo na escrita de Manel Loureiro. La Puerta verá a luz o vindeiro 29 deste mes de setembro, a ser seguro todo un éxito. Só nos queda, Manel, brindar con Martín Kodax, pois... Estupendo, pois... Por La Puerta, se che parece? Por La Puerta. Saude. Saude. Dende Sanxenxo e para toda Galicia, Verán, Verán. Co patrocinio de Adegas Martín Kodax. Denominación de orixe Rías Baixas. E Concello de Sanxenxo. A ver si nos organizamos un poco, que estamos todos en el mismo arroz. Los mejillones y las gambas hemos pedido albariño Rías Baixas. Si alguien se opone, que lo diga ahora. Todos de acuerdo menos el bogavante, que no se ha presentado. El arroz pide albariño Rías Baixas. De novo con vostedes, aquí no Verán Verán en Canal Rías Baixas, tamén en Televigo, Telemiño, Canle Ribeira Sacra e a Televisión de Ferrol. Esta semana, a través dos amigos e amigas do Obradoiro da Hostalaría da Mancomunidade do Salnés, xuntamos a 3 veciños da comarca para elaborar pratos típicos desta zona. Unha fixonos os callos, como os preparan en Meis, outra galo de curral e o terceiro preparounos a clásica raia de Portonovo. Dende logo, non hai nada mellor que unha paparota para gozar do Verán Verán. Vámonos no Obradoiro da Hostalería do Salnés, onde hoxe nos van a sorprender cunha xornada gastronómica. Paco, que ides a facer hoxe? Bueno, nos aquí o que intentamos hoxe a través da escola é un pouco recuperar aqueles platos tradicionales e produtos típicos daqui da zona da comarca do Salnés. En este caso, bueno, contamos con 3 colaboradores espectaculares, a verdad que é unha maravilla que nos van a elaborar. Valentín, pois preséntanos este prato que vas facer e como o vas facer. Ola, pois si vamos a facer unha caldeirada de raya estilo Portonovo, plato típico da zona. Vamos a traballar cunha raya, o produto principal ten que ser unha boa raya que collemos na Praza de Bastos de Portonovo. Primeiro vamos a cocer a raya, enriquecemos a agua pois con laurel, con perejil, unha cebola en trozos grandes, sí. Unha vez que vaya cocendo a patata, vamos a deixar 5 minutos antes para cocer a raya necesita unha cocción de 5 minutos únicamente, e vamos a preparar a allada. Agora con Josefa de Meis. Josefa, contanos que prato nos vai facer agora e con que ingredientes? Bueno, vamos a facer os callos, leva laurel, garbanzos, claro que expuesto, que é a base fundamental, unha pouquiña pata de ternera, vientre,
panceta e chorizo. Bótaselle unha folla de laurel en agua a ferver e despois bótaselle a carne dentro. Deixase cocer media hora ou máis ou menos, cando se mire que esta carne que pinche, bótase os garbanzos dentro. Pois agora estamos con Minuca, daqui de Sanxenxo. Minuca, contanos que prato nos vas a elaborar agora? Pois vouche a elaborar un jalo de corral. Comentábasme que os galos da casa, non? Da casa, xusto, jalos da casa. Agora botelle sal, unha poquinha de pimienta, sal. Logo envolvo en fariña. Paso a sartén, douro aí na sartén, be doradiño, e despois botolle as verduras. Botolle o pimiento, botolle zanahoria, cebola, puerro, botolle unhas voltiñas aí ben, e despois botolle as patatiñas, e botolle o brandis. Cando termina todo, boto o brandis e vai ao forno sobre hora e media, ou depende o duro que estea, sobre hora e media, así. Os alumnos do Obradoiro de Hostalería do Salnés que nos van a comentar con que van a acompañar estes pratos. Adrián, contanos que ides a elaborar. Sí, pois vamos a elaborar unha sangría. A miña compañeira vai facer unha sangría con viño blanco e eu vou a facer con viño tinto. Vamos a botar viño tinto, viño blanco, vermú, tanto blanco como vermello, un pouco de brandy e licor de naranxa. Xa temos aquí o resultado, 3 pratos cun aspecto extraordinario, acompañado de 2 bebidas diferentes. Como de importante foi esta actividade para o Obradoiro de Hostalería? É moi importante facer estas actividades porque nos acercan á realidade da vida laboral, do traballo despois na calle, entonces son unhas prácticas super realistas e interesantes para os nosos alumnos. Pois foi difícil resistirse a non probar nada, así que agora despedimos para degustar todos estes pratos. Continuamos aquí no Verán Verán en Canal Rías Baixas, tamén en Televigo, Telemiño, Canle Ribeira Sacra e a Televisión de Ferrol. Imos agora pasar un anaco divertido con un dos humoristas máis grandes que temos aquí no país. Se lles digo José Manuel Rodríguez, igual non caen, porque todos o coñecemos por Isi. Que tal estás? Benvido, Verán Verán. Moi contento, xa digo, pillaste a por hora, te pedir disculpas, porque nada, nos encantados de recibirte. Pois gravando moitas cousas e facendo promos e con... A tope, como sempre. Pero máis relaxado, Bueno. Rematei pensando en ti, que tive todo o verán aí dando caña. Aí está, que agora polo pensando en ti. Ben. Mira, coñecémoste dende hai moitos anos, e son 20 anos. 20 anos, nin máis nin menos. Eu de case que de toda a vida te coñezo, xa de sair pola tele, de verte en 20.000 cousas. Pero isto do humor, xa ven, case que dende que naciches, non? Ben, dende que nacín, porque eu tuve unha humorista desde pequeniño, desde tuve unha pasantía na casa, tuve unhas clases particulares. Eu tiña a miña nai Rosa, que me pareu, esa era tremenda, era un personaxe, era continuamente humor, levantarse pola mañán e levantar unha perna e facer broma, veña, vamos a traballar, e moi galega, co seu carallo sempre na boca, e viva Sevillolé, e tal. É unha frase que recordo sempre dela, era que decía, viva Sevillolé, manda carallo. Era unha frase moi dela, e os veciños me din, é que esa frase era rosa, era esencia. E eu a sigo dicindo moitas veces, cando estás un poquinho baixo e dices esa frase, a xente, pois, como que te mira con cara rara e a cara que che pon a xente xa te fai reír e esa risa contagiosa. Entón, tuve unha humorista na casa, foi por mí, eu creo que foi por que me dediquei a iso e porque sempre o tuve desde pequerechiño, o humor na casa. Xo mamaches dende pequeno, que se sai dicir, non? Sí. Bueno, xo dicías ti, escoitámoste na Radio Galega, no Pensando en ti, pero tamén te vimos na tele, por exemplo, no Bamboleo. Sí, na G2, tamén estuve na tele. E tamén, é certo, tamén o Pensando en ti a través da televisión, con tanto traballo, con tanta cousa. Tiveches tempo para descansar un pouco? Mira, descansei e pasei moi ben, porque a ver, o programa, por exemplo, indo así por partes, o Pensando en ti, Marcial o leva todo o ano, non sei como aguanta. Porque é un programa que... Marcial xa é o mítico dos míticos da radio en Galicia e o programa aínda moito máis. Aí está, Marcial é o rei da noite. Pero Marcial, sabes que pasa? Que o leva moi ben, porque ele xa ten aquela xente, xa a xente sabe moi ben tal, o que poden facer, o que non. Eu presentei no ano pasado, non había tele, era sin emitir en pantalla. Entón, foi moi fácil, pero este ano con WhatsApps, con tele, con
había moitísimas cousas, entonces ao principio como que se me viña así un poquinho grande, despois foi xa moi ben o fun levando o meu campo, moi ben. Sabes que pasa? Eu tiño un problema moi grande, que me meto na vida da xente. Bueno, unha virtude tamén se cadra. Sí, a xente aprecia moitísimo eso, sabes por qué? Porque, por exemplo, Marcial é maravilloso e Marcial fai un bo locutor, un bo programa e eso, pero el non se involucra nesa vida da xente, eu sí. Eu doulle consellos e digo, sácate de eso, vende ou fai aquelo ou tal. Entón, me chaman, eu xa digo, son Encarna de noche, aquel programa que lle Encarna, porque eu conteño a miña vida, doulle consellos e o paso moi ben, pero chega un punto que me emociono moito con eles. Entón, me afecta o ver que che contan que lle morreu un fillo, que te chaman a ti para que os animes e para que lle des unha opinión e lle des un consello para sair adiante. Te chama xente que está moi sola, que non ten nadie con quen falar en todo o día e só ten aqueles 10 minutos para falar contigo na noite e contarte as súas penas ou as súas alegrías. Entón é un programa que eu doulle o teléfono meu a moitos, outra xente lle pido e lle chamo eu, fago grandes amizades. Eu creo que debo ser o único locutor que vou polas casas da xente conocendo. Porque non é habitual que despois un locutor da radio ou un presentador de televisión se comprometa a chamarte despois de estar en antena. E vou a xunto deles e os coñezo, fixen amistades maravillosas e é unha maravilla, sí, unha maravilla, sí. E claro, ese contacto cos ointes queda máis alá, non? Máis alá de todo isto, non? Isto tamén sí, porque sintes moito con eles, te meten as súas vidas, sabes as súas miserias, sabes as súas riquezas, sabes as súas alegrías, as súas penas, é unha pasada, é unha pasada. Tú a veces sales dali e dis, buah, que pasada, que pena esta señora, ou bueno, que alegría. Que te fai reflexionar, vamos. Sí, moito, moito. E a veces darte conta que somos uns afortunados por ter amigos, por ter xente, por ter unha familia, por ter moitas cousas que esa xente a veces se ve sola e non ten. Ou que tes os anos que viñeron en riba e non sei cal sería a palabra correcta, de que non gestionaches ben ou que si gestionaches que che gustaba esa soledad, non o sei. O tema sei que ves vidas moi vidas moi interesantes e ves vidas moi ás veces pobres. Entonces, pero te involucras con elas, as apoyas e as animas e dis, bueno, pues mira, cada un ten a vida que elixeu vivir. E que compaña fai a radio, a televisión tamén, pero eu que son moi de radio tamén, aínda que este aquí na tele, que compaña fai a radio a tanta e tanta xente, verdade? Porque hai a típica frase que de día a radio oese, pero noite escoítase, entendes? Escoitas o que están dicindo, méteste nesa vida, ríes, choras, emocionaste coa xente que está contando ali as súas historias. É unha pasada, é outro mundo, é outro mundo. E eu pensando en ti, eu na miña vida, eu levo 3 anos aí e 2 anos presentando eu no verán, e eu na miña vida pensei tanto cariño da xente. E que se xuntase tanta parroquia, non? Sí, eu outro día saleume unha frase e tal, máis e areiros, non? Isto é unha cousa. Saleume unha frase que estaba co técnico e lle digo, así falando con el, e lle digo, buah, tío, pero que eu non son tan bo, e me sago sin directo, e tal, e me dicía, sí que eres, e claro, a xente todo dice, sí que eres boa persona, e tal, a ver, son unha persona porque fago cousas, a ver, estás a acompañar e tal, pero é que tampouco me costan cartos, ni me costa salud, ni me costa nada, simplemente me costa, pois, estar aí escoitando. Facer aí esa función, non? Sí, que ás veces que é moi fácil axudar, e ás veces non se axuda e eu digo que facer axudar e facer reír a xente e que feliz te sintes. Bueno, ti és un home, xa cambiando de tema, és un home con moita vitalidade, que falas, non sei se te dixeron algunha vez que falas polos cómodos. Que va. Pero claro, chegará un momento en que digas, non podo máis, teño que parar un pouco. Como faz para relaxarte, Isi? Pois mira, teño a miña casiña ali na aldea, en Arca da Estrada, e vivo nun paraíso, vivo nunha finca moi grande, que pasei o confinamento cando foi, e pasei aí e estou nun paraíso, o sea, moitos metros de terreno, con árboles, con xardín, que por certo, mira, cortei onto césped, mira como puxe. Aí está, sí, dando callo aí polo terreno. Dando callo que me lastimei co cortacésped. Pois traballando ali na finca, na aldea, limpiando aquilo, tendo aquilo bonito, e temos unha aldea moi bonita, porque todos os veciños teñen moi curioso, e ali o paso, ali distraigo, ali queimo adrenalina, e ali o paso moi ben, e despois, sabes que me gusta moito, pois hoxe que vim con miña amiga Sofía, ou viaxar cos amigos, e ver mundo, agora non se pode, polo tema que estamos vindo, estou conocendo moito Galicia, e tal, estou aí pouco en Cortegada, estou nas Cíes, vendo o bonito que temos aquí. Descubrindo todo o que temos por aquí. Descubrindo sitios que moi preto de nós, que nunca fun, ni nunca pensei de ir, e dixen, bueno, xa irei, e agora aproveito para ir. E así desconecto e collo máis forza aínda. Claro que sí. Bueno, agora que falabas de Arca, da túa aldea, do teu concello da Estrada, bueno, tes unha casa que ademais falas dela moitas veces, tes unha casa que, o que ti decías, non é un paraíso porque ata ten unha capela e todo, non? É unha capilla, sí, ten unha capilla e é un museo, xa digo eu, un día soñei de noite que viñan roubar, e dixen, bueno, pois se facía falta para comer, a ver, dame rabia, porque te loitei moito para comprar estas cousas todas, pero se había necesidade... Pero, sí, pero dixen eu,
pero como roubaron todo isto, que aquí había tanta trangallada, aquí tuve que vir con trailer, enseño cámaras, e mirei as cámaras, eran 30 personas roubando, cargando 10 trailers. Toma! Claro, nos 10 trailers, claro que lle colleron as cousas. Claro que sí. Soñei, non mira que cousa soña un. Claro que sí. Sí. Bueno, eso que decimos, da túa casa, da túa terra, tamén da túa xente, non? Consideras unha persoa que é boa anfitroa, non? Sí, mira, eu presumo sempre que na estrada me dou o Salmón de Ouro, que é o premio que dá o Concello por falar sempre da estrada, por o que fixe no teatro na estrada, de quitar estas obras de teatro pa diante e a xente a reír e ir ver o teatro. Despois tamén moito por na miña aldea, que dei o pregón da miña aldea, de Arca, que nunca era pregoeiro, que era no 2017. Eso foi, bueno, foi un pregón que era leído, duraba 10 minutos, porque o escribí, foi o único que escribí na miña vida, que sempre os improviso, eu escribí para que non me esquecera nada. E levounos unha hora e pico. Porque todos os veciños chorando, eu chorando, contando os antepasados de cada familia, as aboiñas que eu tuve na miña aldea, porque se a miña nai se decía sempre, eres un can sin dono. Eu non son o típico que anda a súa vida, que non me importa bien, eu a casa dun, a casa doutro, tomo café na dun, agora menos polo que hai, pero ata agora, casa dun, casa doutro, axudei a encender o lume na cociña de ferro, están comendo ali e botan un plato de caldo como con eles, para unha vaca tiro polo becerro, o sea, eu sempre fui moi cercano a eles e comigo todos moi ben. Tamén unha cousa moito de aldea, que eu quise cada voto en falta, non? Destas vilas máis urbanas, non? Pero da miña edad, nadie vai a casa de nadie, nadie, ni máis xoven, nadie. Naide quere molestar a naide. Isto é As vidas son como máis agora individuais, non? Eu non vou a casa de ninguén, que a mí non importa a vida de ninguén. Eu non vou a casa del que eu non lle quero molestar. Non quero molestar. Eu dixo, eu vou a casa de todos, como na casa de todos, a miña porta está aberta para todo o mundo. De feito, chegame xente da radio, da tele, a ver a casa, eu enseño a casa, enseño o xardín e tal, sin ningún problema. E eu sempre fui moi sociable con eso. O sea, de que tal como a mí me metían na casa deles, todos os veciños me meten, eu igual. E no Pensando en Ti, no último programa, chamándome veciños para dicirme que era moi boa persona, que facía moito, decía, que cho diga un que non te conoce ou un de fora que te ve na televisión e lle queres ver, vale. Pero que te chama un veciño da porta a decir, moi bonito, claro. Para decir, é que non é o que vos ves, é millor que, chorei, bueno, xa non queremos, xa non me emociono. Chorei como un perdido, tío, porque tío, que digan esos veciños e que te chamen para dar o pregón como primeiro pregoeiro na historia da miña aldea, para mí eso foi. Eso queda aí na historia. É o mellor de todo. E me querían pagar mi caché. Carai. Cuidado. E dixen eu, perdón, ainda vos pague o vos que me paga a mí por darlo garca. E ainda lle dei os cartos para a comisión de festa. Dixo da comisión. E ainda non nos cobrou, que ainda por riba o burro, pagou para a festa. Oye, por certo, lín por aí que tiñas en mente, non sei como vai o tema, a construción dunha pirámide. Mi madre. Entón, claro, non sei se está o proxecto paralizado, se estás aí nos trámites. Está paralizado, sí, está polo COVID. Está paralizado, pero sí teño esa idea, porque estuve en amigos, me gusta moito viaxar, estuve en moitos países do mundo, e me gusta moito, o país que máis me gustou foi Exito. Estuve ben enamorado de Exito, e tal, que estuve en Nueva York, estuve en Tailandia, sitios moi bonitos, Cuba, Punta Cana, bueno, moitos sitios. Pero Exito me enamorou, porque eses... A ver, é que eu miraba, perdón pola palabra, eu miraba e dicía, quen carallo fixo isto? O sea, porque é que era increíble o que ali había. O sea, aquelas rocas tan grandes, mover aqueles outeiros, aquelas construcións, aqueles dibuixos todos nas pedras, pero o moito tempo tiña, bueno, toda unha vida, toda unha historia, 4.000 anos de historia, pero flipei, me enamorou Exito, e pois eu gustaría facer unha pirámide. E veu un contratista, me mirou as medias tal, e me pideu un precio, bueno, bastante tal, pero bueno... Hombre, que construir unha pirámide, digo, eu que levara bastante máis, non? Era grande, quería facer 12 metros e medio de largo, 12 metros e medio por en cada lado, e 7 e medio de altura, era grande, era unha mole, era moi grande. E xa tal o sitio, está medido, está todo, pero bueno, quedou de momento, quedou parado, pero a ver, se tiño salud, retomarás aí o proxecto. Bueno, creo que a primeira e seguramente... É a pirámide de Isis. Aí está, do deus do sol, non sei. É a primeira vez, e supoño que será a última tamén, que lle pregunta un convidado pola construción da súa pirámide. Bueno, ti esa frase tan mítica que di a xente famosa de eu da miña vida privada non falo. A ti das igual iso, non? A min dame igual prácticamente, a ver, eu teño meus secretos, como todo o mundo de miña intimidade. Eu digo sempre, os meus amigos e a miña familia saben a miña vida toda, ou 90%. Non teño nada que contarte, porque saben todo. É máis, cando son meus amigos realmente, e hai algún conto que lle chega ou tal, eles din, esa é mentira, non o conoce como se paría, esa é mentira, eles non fai, non foi el, non fagas caso que é mentira. E cando lle chega algún conto que así igual lle sorprende un pouco tal, digo, si eu vindo del, digo, cheo que é certo, e tal, e saben a miña vida, porque eu, a ver, nunca tuve así ningún tabú ni nada que esconder, entón si a conto, a ver, a conto a quen lle podo contar, e cando son amigos. Despois é unha persona así, pois,
que non tiña moita confianza tal, igual ao principio non é que te cortes, pero non ven a conta porque te dá que decir nada da miña vida privada, entendes? Nin das miñas ideas políticas, nin da miña vida sexual, nin da miña vida, eu que sei, que che podo comentar, pero sí, no momento que coño un pouco de confianza, e tal, mira, gravamos o Bamboleo e tal, entón, ás veces nos reunimos así o grupo de elenco, bueno, Tamara, Manu, bueno, xente do programa, e tal, sí, e entón, falamos, e eles din, tío, que contigo aprendemos mogollón, porque é tan sincero contando cousas e diles cos tamén explicas tal de temas de sexualidade, ou temas que ideas miñas de política, ou de religión, creencias, ou cousas que din, tío, que é unha pasada, que lle encanta, porque din que son moi directo falando as cousas, o sea, que non son desas que, bueno, eso non sei, eu digo, o sea, é blanco, é pito. Falando entendes a xente, non que se soe dicir. Entón, a pregunta que me faz, pois sí, os amigos meus creo que o 90% saben a miña vida. Porque a pregunta que lle conto. Entón, se me faz unha pregunta, home, e xa pode contar igual un poquinho máis educado e non tan salvaxe como eu igual estou pensando, pero si xa contestaría sin ningún problema. Sí. Quizáis esa forma de ser fai que despois a xente que te ve pola tele ou que te escoita pola radio te vexe como máis próximo, como realmente un amigo, non? Sí, e sabes que me din moito, que lle encanta verme falar porque nunca renegei das miñas raíces e da miña aldea e de muxilar vacas e de sejar a erva e de ir ao toxo, esas cousas que moita xente, yo no. Entón, que fai borrón e conta nova cando cambia a súa forma de vida. Eu dixo, eu sí, é máis, presumo de eso. Presumo de saber muxilar vacas, presumo de saber rapar unha ovella, presumo de saber ir ao monte ao toxo, presumo de eso todo. Entonces, e saber o que é o cheiro da erva fresca e eso, e saber limpiar a miña casa, saber facer de comer, saber cortar a erva, esas cousas todas. Agora que falas da erva dos toxos e tal, és un home moi de monte, non? Que che gusta moita a natureza. Sí. Decía que ganou o Goya, non acordaba o nombre. Benedicta, xusto. Decíame un día, si ti és como a min, somos máis do monte co lobo, e eu somos, sí que somos, sí. Sí que somos, eu creíme no medio dunha aldea, no medio do monte, e creíme, a ver, despois ibas aos colexios, despois ibas á estrada que xa era unha maravilla, a estrada, despois ibas a Santiago, ni máis semáforos. Xa era unha cousa, pois a Madrid xa era nova máis, entendes? Pero me chocou sempre, sabes, que sendo dunha aldea do cu do mundo, donde moita xente se quedou ali e quedou con aquela cultura moi reducida e moi, que medo salir daqui, eu nunca tuve medo, eu sempre me metín aos peores sitios, eu recordo cando 18 anos, collí o coche e largar a Madrid de marcha. E as cancións que salían en Madrid, e despois salían na estrada na Lennon, eu xa soía en Madrid un ano antes, como nas películas. Chegaba a Lennon e aquilo era como su titular de baixo, un año despois, como nas películas, e tal, e dicía eu, xa escoitaba eu alá en Madrid, hai un ano, esta canción xa salía en Madrid. Pero vas a Madrid, sí, é a Vigo xa ben era. Vigo, claro, era como unha pasada, sí. Eu nunca tuve medo, eu sempre fui moi e nunca me roubaron, nunca me pejaron, tamén igual foi eso, que nunca levei ningún susto grande. Porque se me chegan a pejar ou roubarme ou algo igual dicía, ostra, teño medo ou colles medo, pero nunca, eu sempre tuve sorte ou fui precavido ou fui, non sei, listo ou fui confiado, non sei, nunca tuve ningún problema deso. Entón me faleu ben, porque eso pode frenar, sí. Falamos das túas aficións, entre elas estar, xa digo, na natureza, tamén aí fedellando na horta, etc. Pero creo que tamén tes outra que vai sobre rodas. Bueno, que... Ou non? Estou documentadísimo, Felicítote de verdade, eres moi bo, tío, moi bo. Aí traballando arreo. Sí, o meu cuá. Efectivamente. Eu teño mono do cuá, cada mes ou cada 2 meses como moito, eu teño que ir ao cuá, ir ao alto do monte, apagar e escoitar o silencio. Mira que cousa máis curiosa, escoitar o silencio, que non é nada, pero eu parar e non oír nada, non oís nada, nin o vento, nin oís nada, e paro, estar naquela paz, eu só encántame estar así, 10 minutiños, chéjame, 10-15 minutos, chéjame. Oye, que tal é iso de andar no quad? Porque a mí dame un pouco de medo, nunca probei, pero tamén subí unha vez nunha moto. O meu é como un trator, o meu é un ATV, é un 450, 4x4, unhas rodas anchas, eu ainda enchei máis para que non volque, porque son peligrosos, poden volcar, hai que andar con rumbo porque son peligrosos, e tal, eu teño un remolque, e aparte que rexonei leña, pedras, para andar ali pola finca, faime trator, e teño tamén un trator para desbrozar, pero teño o cuá, e veñen a des amigos, e os levo a dar unha volta ou unha ruta polo monte, todos marchan enamorados, o sea, din, o millor que me pasou moito tempo, porque levo alto dunhas canteiras que hai lá no alto do monte, e ali yo pago, e ven aquelo, din, Dios, é que aquí eu non chegaría nunca, a non ser que fora no cuá. Claro. E cruzar o río con él, e vas por rutas e camiños que temos aí na aldea, que xa están todos abandonados, de que a xente non limpia, ni nada, vas pisando nas silvas e tal. Bueno, unha pasada. Bueno, pois xa falaremos, a ver se me chego un día aí pola estrada e me ensinas a andar no cuá. Flipas, teño un amigo que comprou unha casa ali na aldea, e tal, e xe díxome, a miña primeira compra, o que arregla a casa un poquinho, o cuá. Bueno. Sí.
Bueno, nos próximos meses imos te ver, como sempre, aí a tope con moitos proxectos, un deles que xa está a piques de ver a luz, negocios de familia, ti estás aí de xurado, non? De xurado. Eu sigo no Bamboleo con Piñeiro os sábados, despois sigo no programa de Marcial na noite dos xoves po venres, no Pensando en Ti, máis que o Televisa na G2, e despois sigo na revista, que está os xoves pola mañán, fago a sección do corazón na revista, na Televisión de Galicia, e despois estamos nese programa que empeza ahora novo, que vai ser os martes ou os mércores en prime time. Estamos aí atentos. Estamos aí atentos, ímonos a ver o lugar, que vamos a facer a promoción no lugar, e vai ser en lugar, e imos estar aí, e é un programa moi bonito, porque tal como están hoxe en día os negocios, co tema todo que estamos vivindo, que repito toda a entrevista, pois é estes negocios de familia, donde hai un pai, un fillo, que pasa o negocio ao fillo, ou aos fillos, ou un matrimonio que, e é para valorar todo o que fan, correxirlle pequenos detalles, igual que no negocio non le van ben, igual a publicidade que fan en internet, nas redes sociais, que hoxe en día son importantes, ou a limpeza no negocio, ou o diseño no negocio, esas cousas. Entón, cada un somos tres personas de xurado, un moi profesional, o outro máis de ventas e máis de tal, e eu son a parte máis humana, a parte que eu espiropeo máis, a parte que lle quito as partes boas que teñen no negocio, tamén a veces lle meto caña e dou crítica. Que tamén fai falta, claro. Sí, e despois os valoro cada un deles como son, e, a ver, os directores tal, nos que estou mirando e tal, pois ven unha parte miña, pois din que lle gusta moito, que din é unha faceta túa diferente totalmente. O sea, a xente que me vai a ver unha faceta miña totalmente diferente, moi personal, co bo carácter, con un pouco de igual a veces de máis xenio, moi o día a día. Non é hoxe tan de cachondeo, tan de broma, que vou tamén facer bromas, e pintar la mona, e bailar, facer show, para que o programa se faga moi ameno, pero aparte vou a miña parte realmente, o sea, non teño guión, digo o que me dá a gana en cada momento, o que me dá a gana. Sí, bueno, pues, se me gusta, digo yo, moi ben o teu negocio, ou digo yo, mira, meu niño, dedícate a outra cousa que isto non é o teu. Non me gusta o trato coa xente, non me gusta contar o negocio limpio, e hai programas que digo cousas bonitas e hai programas que non digo tan bonitas, entendes? Como ten que ser, como é a vida, claro. Te agradecen moito, e digo, ostra, marchamos daqui encantados porque aprendemos moito para mellorar o noso negocio. Bueno, pois estaremos atentos a esa nova faceta tamén de Isi, mira que fixeches cousas ao longo da túa carreira. Que che queda por facer de todo o que hai no mundo? Que che queda no teu traballo? Que che queda por facer? Non sei, eu agora estou moito, mira, me decían outro día que estou moito nos programas como comodín. Eu creo que xa me puxeron como unha cara querida da Televisión de Galicia, e que no que estás a xente se queda a verte. Entonces me teñen como un comodín, pois baixa un poquinho a audiencia, tal, pois chama aí sí que non la sube, xa vai tal, pois chama aí sí que non la sube, e é verdad, porque hai programas que empecé igual con 10 de audiencia ou tal, e de repente ao primeiro programa, ao segundo, ao terceiro, están un 16, 17 de audiencia, e diste, home, non creo que sea por min solo, pero sí que aportas un puntiño, o que sei é que me di a xente que mira as audiencias, e me dime, non hai un día que a xente, cando miren a audiencia, no momento que ti sales en pantalla, non se manteña aí, fiel, que baixe, que sempre sube, a curva sempre é ascendente, e iso é moi bonito. O sea, que a xente queda, eu creo que tamén eu defino da seguinte maneira, a ver, que como son así un personaje moi cómico e sempre na tele estás de broma, eu creo que é a ver que conto a carajo este hoxe, a ver que trae, a ver que novedade trae. Claro, e te ven así moi esperpéndico e moi berrando e moi ou tal, entón se quedan a ver que traes. Entón, que te quedas, ti faz zapping nunha cadena e ves unha persona, hola, bos días, estamos aquí tal, bueno, pues tal, e faz zapping, pero ves porque outro día, porque tal, berrando hacia unha cámara, entonces, e a xente queda... quedas, a ver que fai, a ver que di. Sí, a ver que tole hai, que se pasa, que o estás contando unha chorrada do máis sencillo, pero sí que o noto. Bueno, e se de contado imos ver unha actuación musical cos convidados que temos esta semana, o grupo M80 daqui destas terras do Salnés. Foi un placer estar contigo aquí esta tarde en Sanxenxo, compartir contigo estes minutos. E quédanos unha cousa, quédanos coller as nosas copas de Martín Kodax e brindar, claro que sí. Menos. Oye, brindamos por este equipo maravilloso que tes aquí e por ti e polo programa, porque de verdad, digoche de corazón, dá gusto cando chegas a unha entrevista e o presentador que te entrevista, que está súper ben informado e que de verdad que dá gusto, tío. Pues e por esta terra que tens aquí, unha terra que casi a cambio pola miña casa. Casi. Que non sei un piropazo, Pois veña, tamén pola estrada, veña. Veña, salud a todos, vale. Qué idea, qué locura la mía,
escapar de presente, saber qué se siente cuando se escala el gran muro. Un día lo intento, te lo juro. Qué idea dar un salto y marcharse y cruzar aquel prato que está siempre vetado y transformar de repente los días pasados en presentes. Cuando el cielo era claro y el mar verdadero, pensaba que el hombre era puro. Cuando el sol parecía ser sol toda mía y el aire era dulce y tranquilo. Cuando el agua y el fuego tenían sosiego de creer de nuevo un amigo. Cuando yo sabía amar un poco más aún. Qué idea, qué locura la mía. Pongo un hombre en mi puesto, mientras tanto no existo. Yo soy el loco que sueña la cosa más grande y más pequeña. Es tan difícil simular que están volando para llegar juntos a donde el cielo era claro y el mar verdadero, pensaba que el hombre era puro. Donde el sol parecía ser sol todavía y el aire era dulce y tranquilo. Donde el agua y el fuego tenían sosiego de creer de nuevo un amigo. Donde yo te pueda amar un poco más aún. Donde el cielo era claro y el mar verdadero, pensaba que el hombre era puro. Donde el sol parecía ser sol todavía y el aire era dulce y tranquilo. Donde el agua y el fuego tenían sosiego de creer de nuevo un amigo. Donde yo te pueda amar un poco más aún. Donde el cielo era claro y el mar verdadero, pensaba que el hombre era puro. Donde el sol parecía ser sol todavía y el aire era dulce y tranquilo. Donde el agua y el fuego tenían sosiego de creer de nuevo un amigo. Donde yo te pueda amar un poco más aún. Dende Sanxenxo e para toda Galicia, Verán, Verán. Co patrocinio de Adegas Martín Kovacs. Denominación de orixe Rías Baixas. E Concello de Sanxenxo. Es norma de cortesía que te concedan un último deseo antes de pasar a mejor vida.
¿Qué iba a pedir yo? Un pez que no quiere más que nadar. Pues pedí Alvariño Rías Baixas. Hay que saber dar el salto con dignidad. El pescado pide Alvariño Rías Baixas. Aquí estamos de volta no Verán Verán. Hoxe toca darlle paso á derradeira praia que imos visitar nesta tempada. Xa saben que aquí no programa estamos a buscar a praia deste 2020 deste concello de Sanxenxo. Hoxe tócalle a Praia de Areas. Se juntaron los verdaderos guerreros de la música, uniendo una bandera. Fechamos o praia deste Verán Verán cun dos areais máis grandes e máis recollidos do concello de Sanxenxo. Unha praia que nos ofrece unha gran variedade de posibilidades para gozar do día, como pode ser a alternancia de area fina con zonas rochosas, actividades deportivas e oferta gastronómica. Hoxe descubrimos a Praia de Areas. Que baile mi gente, bum bum, pa que baile mi gente, bum bum bum. Esto para la gente que me pide más, que quiere bailar. Unha praia tranquila, ben dotada, limpa, unha praia que gosta moito. Isto é tudo unha bahía, mas ya estamos aquí cerca de 15 anos. Llevo muchos años viniendo y la verdad es que es una playa familiar y me gusta mucho, se está muy tranquilo. Pues todo el paisaje que es súper bonito y que se está tranquilo y bien. Es una playa muy tranquila, en cuanto a agua no suele haber muchas corrientes, tiene zonas un poquito más tranquilas que otras, pero en principio para niños y familias es perfecta. Un saludo para Verán Verán. Saludo para o Verán Verán. Un saludo para Verán Verán. Pa que baile mi gente, bum bum, pa que baile mi gente. Pues me gusta porque, yo que sé, puedes andar gustamente y hay, bueno, o sea, como una fortaleza ahí de roca que, bueno, para los pies te viene muy bien. Brincar con los niños, pescar. Desde a canoa, bañarnos, si cuadra comer, todo. Compartir en familia, los niños jugar en el agua y poco más. Pues hago paddle surf con una tabla que tengo, body surf en la orilla y a veces cojo la máscara y hago snorkeling. Bueno, nós nesta Praia de Areas temos o tema das pedaletas, tamén ofrecemos o das tumbonas e tamén hai o do paddle surf. Poder adentrarnos un poco en el mar y tomar el sol en alta mar con poquita gente, realmente huir un poquito de la playa de tanta gente, sí. É moi tranquilo, para navegar cunha canoa, agora que non hai olas, non hai marea, é unha maravilla. Todo isto que é a ría, todo pola costa, vas cun neno pequeno e sin problema. Profesionales, amables. Ella que lo conoce, un 10, dice. Ahora algún arroz por encargo, navallas, pescado a plancha, zamburiñas que están triunfando moito este ano. A experiencia é pasar un día tranquilo, relaxado, comendo ben e bebendo ben e disfrutando dunha playa moi bonita. Lo pasamos muy bien, estuvimos tomando un par de cosas, unos helados que hace mucho calor. Pues mira, nos hemos tomado un par de cañitas y ahora vamos a relevar a las mujeres para que vengan aquí con los críos y nosotros a la toallita un poquito. A ver, las vistas. Para mí las vistas, ya ves. Es una playa que tiene un arenal estupendo, es bastante tranquila y además a nivel de lo que es el agua, pues es bastante limpia, cristalina. Sobre todo la tranquilidad para venir con niños, que bueno, pues realmente tienes muchas actividades para hacer con ellos y no hay mucha aglomeración de gente.
Aí estaba, Praia de Areas, a nosa derradeira candidata a converterse na praia deste verán. No programa da semana que ven desvelaremos cal é a praia gañadora deste 2020 aquí no Concello de Sanxenxo, así que xa saben, non o perdan, desvelaremos esa praia no derradeiro programa deste verán de 2020. Nos agora continuamos con máis cousas e falamos de beleza e tamén de benestar. Para iso recibimos aquí neste set que temos instalado como sempre nesta Rosa dos Ventos do Paseo Marítimo de Silgar, aquí en Sanxenxo, a nosa estilista de cabeceira, a Sandra Lomba. Que tal estás? Benvida ao verán. Moi bien, muchas gracias. Bueno, teño moitas ganas de falar contigo, Sandra, sobre todo para coñecer cales van ser as seguintes tendencias, non? Cal vai ser as seguintes cuestións que van estar de moda, porque iso tamén é parte do voso traballo, non? Saber adiantarvos o que vai ser tendencia, o que vai estar de moda no futuro, non? Sí, por supuesto. Este año creemos que con toda esta situación esto va a ser un gran revulsivo para nuestro mundo. Yo creo que ya estábamos desde hace 2, 3, 4 años en España hacia un camino de una peluquería más europea, y creo que esto lo que va a hacer es acelerarlo de una manera exponencial hacia lo que es cortes de cabello, pues cortes de la escuela inglesa, donde la perfección es lo más importante. Son cortes que no se destructuran con el paso del tiempo, sino que resisten mucho tiempo, su estructura se mantiene, ¿no? Y en cuanto a coloración, pues con unos pigmentos de mucha calidad que lo que realmente nos evitan es unas transformaciones o unas oxidaciones importantes en el cabello. Falabas agora, por exemplo, de cuestións relacionadas co mundo inglés. Non sei se o sector da estética, da perruquería, é un sector cada vez máis globalizado, que son tendencias cada vez máis globais. Sí, claro, por supuesto, porque la tecnología ha venido a cambiarlo todo, ¿no? Y de lo que se trata también es de que una clienta, por ejemplo, nosotros tenemos varios salones, tal vez el principal y nuestra base operativa está en Pontevedra. Na Michelena. Claro, efectivamente, en Michelena 19. Lo importante es que una clienta, debido al mundo que estamos, ¿no? Que tú te puedes coger un avión ahora mismo aquí en nuestros aeropuertos en Galicia y puedes estar pues con un billete en cualquier parte del mundo en muy poco tiempo, que cualquier clienta en Pontevedra pueda hacerse cualquier servicio que pudiera encontrar en un París, en un Londres, en una Australia o Estados Unidos. Agora que citas varias capitais, citas tamén unha ampla bagaxe a nivel internacional e ademais nun sector moi concreto, que é no sector da moda, onde participaches, teveches a oportunidade de participar en distintos desfiles ao máis alto nivel en distintas cidades do planeta. Contanos un poquinho como foi esa experiencia. Bueno, esa experiencia ven después de muchísimos años de trabajo. Esas cosas nunca aparecen porque sí, no estas cosas de la magia la dejamos para los magos, ¿no? Claro. No existe. Bueno, existirá en los magos, supongo, ¿no? En Copperfield, ¿no? Llegas después de mucho trabajo, de que mucha gente te está ojeando, son estratos al fin y al cabo que tú vas subiendo, son peldaños que tú vas subiendo, y que hay gente que en un momento dado se fija en ti, te observa y te hace una propuesta de te vienes con nosotros a Londres, te vienes con nosotros a Milán, y claro, por supuesto, ¿no? Es una manera también de aprovechar trabajo y conocer, ¿no? Conocer mundo. Estiveches, por exemplo, en Londres, en Florencia ou en Milán, non? Entre outras pasarelas. Como é esa experiencia de traballar na túa parte, non? Na parte dos peiteados, das maquillaxes, da estética, en definitiva, pero ese traballo, supoño que frenético, neses minutos previos, coas modelos, como é ese momento? Bueno, en ese momento realmente uno tiene que estar muy concentrado, porque lo que hay es que sacar trabajo, los tiempos están muy controlados, sobre todo al nivel en el que yo he estado trabajando, que es el máximo nivel, ¿no? Por ejemplo, el año pasado estuve trabajando para Gucci, y en Londres, pues bueno, para otras firmas también importantes. Pero realmente sí que es cierto que cuando son las pasarelas de moda, las semanas de la moda, independientemente de la ciudad donde se ejecuten, son días de muchísimo trabajo donde realmente nosotros vamos a trabajar, ¿no? Son momentos donde uno tiene que estar muy concentrado, hay que saber ejecutar las órdenes que te dan, de pues lo que realmente la marca quiere transmitir, y nosotros estamos ahí para ejecutar el trabajo en el menor tiempo posible, porque son muchísimas las modelos. Además de un desfile a otro, normalmente por temas de seguridad y de confidencialidad no nos dan los datos hasta a veces 1 o 2 horas antes del evento, para evitar pues bueno,
otros periodistas o que otros sí, fotógrafos. Filtracións, claro, que filtraciones veces, en cuanto a moda, en cuanto a diseño sobre todo. Non sei se tedes espionaje industrial, se trata de evitar el espionaje industrial. Dicía, non sei se tedes, por exemplo, oportunidade de falar un pouquiño cos modelos, se tedes oportunidade de preguntarlles que lles gusta máis, se o estilo que deben levar ten que adaptarse 100% ás peticións das marcas. Non sei se tedes esa oportunidade de ter un mínimo contacto cos modelos. Sí, por supuesto que tenemos un mínimo contacto, pero bueno, es un tema, el tema de las grandes pasarelas se idealiza mucho, sí. No son como las pasarelas que se organizan pues bueno, en sitios más pequeños. A este nivel el tiempo normalmente está cronometrado y normalmente disponemos de entre 15, 20, máximo de 30 minutos por modelo, y a lo mejor hay que hacer, cada estilista tiene que hacer 20 o 30 modelos, o sea que claro. No tenemos mucho tiempo, y cuanto más rápido seas mejor, porque siempre puede haber otro compañero de otro país que pueda ir con retraso o que no haya entendido bien las órdenes si no habla bien el idioma. Entonces si no entiende y no ejecuta bien sus pasos, pues nosotros tenemos que sacar, porque lo que sí está claro es que los desfiles tienen que empezar a su hora, si no va a ser un problema para todas las empresas que colaboramos y que trabajamos allí, ¿no? 30 minutos para un modelo máximo. Home, ben, pero para unha modelo muller lo tienes que hacer. Unha carreira, absolutamente. Es una carrera, absolutamente. Por eso mucho tiempo para hablar no hay, y todos estamos las modelos están para desfilar. También ellas tienen grandes agencias por detrás, que su obligación también es la de cumplir y la de, pues bueno, la de ser serviciales. Nosotros estamos a lo mismo y siempre ejecutamos los pasos siempre bajo las directrices de la casa, que es la que en el fondo quiere pues transmitir una imagen, ¿no? Citabas, por exemplo, a Gucci, non sei como foi esa oportunidade de traballar cunha das empresas máis emblemáticas do mundo da moda. Bueno, pues como cualquier otro desfile realmente a este nivel, ¿no? Evidentemente pues es un gran honor, ¿no? Que pues, muy pocas personas en España hemos podido entrar en toda... un grupo muy selecto. En un grupo muy selecto, claro. Además el año pasado realmente fue en la propia fábrica Gucci, entonces yo estuve personalmente dentro de las instalaciones. Lo que pasa es que bueno, hay muchísimo secretismo, hay muchísima seguridad, aunque yo he podido sacar alguna foto de los interiores, cosa que no se puede hacer. No se puede hacer, porque bueno, tenemos, hay mucha seguridad presente, porque hay cosas que no se pueden filtrar, pero no solo por la ropa, sino también por los personajes que van, las personas que están invitadas, los VIPs, ¿no? Sus clientes VIPs de la Maison Gucci, que pues bueno, no deben ser fotografiados, aunque bueno, hemos trabajado también para alguno de ellos en los hoteles. Bueno, después de todas estas experiencias a nivel internacional, después de tratar con modelos, con marcas dun renome pois sin igual, que lle aporta toda esta experiencia vivida por ti, por Sandra Lomba, que lle aporta agora ás túas clientas, aos teus clientes, que podemos ir pois aos teus salóns de peiteado ou ben a Pontevedra ou ben aquí a Sanxenxo? Pues evidentemente una posición ventajosa, porque yo sé siempre normalmente con un año de antelación qué es lo que se va a ver en el resto de Europa, ¿no? Entonces esa posición me da pues esa ventaja para poder aconsejar a mis clientas, tanto en Pontevedra o en otros salones, sobre pues, los criterios más vanguardistas, ¿no? Tanto a nivel de técnicas como de estilos, ¿no? De contado falamos de coronavirus antes, evidentemente, non nos queda outra, pero antes de falar das medidas, eu queria che preguntar polo impacto do coronavirus nos teus dous centros, como vivistes? Primeiro eses primeiros días, non? Eses primeiros días do estado de alarma, nos que pois, se dicía que os salóns de peiteado eran de primeira necesidade, logo que non, bueno, non sei como vivichedes toda esa polémica e toda esa situación tan confusa. Bueno, menudo tema, ¿no? Últimamente además. Bien, yo al principio sinceramente pensaba que iba a ser una situación más corta, hasta en cierto sentido, como yo, bueno, trabajo a muchísimo ritmo, ¿no? No solo en los salones, sino fuera de ellos, en otras cosas que hago. Pues dije, mira, pues una semanita de vacaciones no viene mal, ¿no? Claro. Pero bueno, cuando empecé a ver que la situación era seria y que se iba a alargar en el tiempo, evidentemente fue un shock, fue un impacto el que pues, te obliguen a cerrar y bueno, pues estás también teniendo en cuenta cómo vas como empresaria al mismo tiempo, ¿no? ¿Qué vas a hacer con los negocios, ¿no? Hay una infraestructura, hay unos empleados que mantener, unas familias de las cuales yo me siento absolutamente responsable, ¿no? Claro. Y qué va a pasar, ¿no? Bueno, según se fueron dando las circunstancias, creo que fuimos rápidos a la hora de tomar decisiones para poder abrir desde el primer minuto. Tomamos las decisiones que, bueno, que tal vez otros tenían que haber tomado
hablo de otras esferas, ¿no? Sí. Y que no se tomaron, pero sin embargo todas las pequeñas empresas creo que dimos un gran ejemplo de responsabilidad social, porque no solo en mis salones, sino creo que todos los comercios pequeños hemos sabido adaptarnos con muchísima celeridad a la situación, ¿no? Nosotros teníamos equipos de protección, hemos hecho la trazabilidad desde el principio, control de nuestros empleados, medidas de seguridad, no solo las recomendables, sino más allá. Hemos ido más allá, hemos ido desde el día 4 de mayo más allá. Y bueno, creo que esto también es una oportunidad, es un revulsivo, como he dicho al principio, es un revulsivo. Creo que va a ser un acelerante para muchas circunstancias, y ahí estamos, para quedarnos con las mejores y con las buenas. Con esas medidas, non sei que tal se levan aos teus clientes, as túas clientas, con todas estas medidas, porque sí que é certo, podo dicilo en primeira persoa, que tedes un rigoroso control sí. de todo o que acontece, non, dentro dos vosos salóns. Bueno, porque eso fue realmente una apuesta mía a nivel personal, el rigor a nivel sanitario, además por algún conocimiento que también tengo a nivel sanitario, es que realmente me centré en el concepto de que los salones fueran a nivel estéril y higiénico como un quirófano. Tiene que haber una desinfección como si fuera un quirófano y tratar a los clientes como realmente si fueran unos pacientes en un hospital, solo que bueno, nosotros pues no arreglamos fracturas ni operamos a nadie, pero sí que intervenimos en su cabello y en su imagen. Claro que sí, bueno, deixamos por fin este tema sí, que sí, non nos gusta falar, pero temos claro, que falar, non nos queda outra. Falamos bueno. de algúns dos servicios que vos ofrecedes nos vosos salóns e nesta evolución constante do sector que estamos a vivir dende hai tempo. Falamos incluso de tratamentos que eu perdome xa un pouquiño, tratamentos con botos, de liftings, tamén nos salóns de peiteado. Contanos un pouquiño en que consisten, por exemplo, estes dous tratamentos que acabo de citar eu. Bueno, son tratamientos que gracias a la innovación, al I+D que bueno, pues, tenemos, ¿no? Y otras empresas también, conseguimos efectos muy similares a los que se consiguen con el Botox en la cara, solo que en este caso es en el cabello, ¿no? En el Botox, claro, efectos de relleno. Lo hacemos con ácido hialurónico, que es realmente un producto mágico para conseguir diferentes efectos, tanto efectos de alisamiento, de alineamiento de cutícula, que es un concepto muy interesante para muchas mujeres cuyo cabello se encrespa mucho, o los efectos de relleno, que solo hacemos con Botox, con los que conseguimos reforzar una melena y conseguir muchísimo volumen. E no tema do lifting, a ver como é o lifting tamén aplicado nos vosos tratamentos. Pues al igual que en ese mismo concepto que se utiliza para un rostro, que el concepto es alisar, para disimular las ondulaciones que pueda haber en la piel, ¿no? O microarrugas. Pues lo mismo funciona en el cabello, es alinear la cutícula para conseguir un alisamiento muy suave y muy superficial, pero que elimina esas microondulaciones en la cutícula del cabello. Entonces se consigue un cabello que refleja mucho mejor la luz, más suave al tacto, más brillante. E, por exemplo, un tratamento únicamente para cabelos largos de mulleres ou, por exemplo, para o meu tupé que é algo rebello e que se enreda un pouquiño tamén vale? Para todos, independientemente de largo. Pois tomamos nota, claro, tomamos nota para futuras intervencións, non? Tedes tamén unha serie de tratamentos que elaborades vos mesmas con unha filosofía natural, non? Cunha filosofía de crear produtos amigables tamén co medio ambiente e menos agresivos, non? Co cabelo. Bien, esta es otra puerta que también se abre, ¿no? Para poder atender a otro tipo de sector, un tipo de perfil muy concreto, ¿no? Un perfil bio, un perfil de mujeres que están buscando un producto 100% natural, que quieren colorear su cabello con un producto 100% natural. Nosotros, bueno, debido a mi experiencia, bueno, de haber viajado, conozco un montón de plantas que son capaces de dar color, que mezcladas entre sí, sin tener que depender de ninguna marca, porque a veces sí que es cierto que las marcas pueden tener añadidos, pigmentos sintéticos o químicos para reforzar y bueno, pues aportarle otras características al color, como más rapidez o diferentes tonalidades. Pero bueno, pues debido a este bagaje que yo tengo, he conseguido, que no me ha sido fácil realmente, a través de diferentes importadores, importar plantas de diferentes países, no solo europeos, sino latinoamericanos, que mezclados entre sí consigo pues, botánicos, se llaman realmente estos servicios, se llama botánico, un servicio de coloración bastante amplio dentro de las características que tiene este producto y con la garantía de que realmente es 100% natural, porque además lo mezclamos delante de los clientes.
Bueno, ahora para ir rematando, que decíamos antes que vos tedes esa fortaleza de que sodes quen de anticiparvos o que vai estar de moda. Teños que preguntar polo que vai estar de moda nesta tempada de outono-inverno que comezamos, nada, en cuestión de semanas. Que se vai levar para cabelos longos, para mulleres, que se vai levar, interésame especialmente para homes con pelo curto, contame así algo do que nos poidas ir adiantando. Bueno, una característica, por ejemplo, para ti es siempre los chicos tratar la textura del cabello, que es algo que muchas veces olvidáis. No solo está el corte y los ángulos en sí del corte, de hacer un cráneo, por ejemplo, más estilizado, más estiloso, se puede incluso dar mucha más altura a un hombre según los ángulos con los que se corte el cabello. Que también me interesa, también dar más altura. La textura, porque es verdad que no todo el mundo tiene un pelo liso, ¿no? Sino que a veces hay cabellos que son desordenados y con diferentes tratamientos se pueden ordenar pues entre visita y visita para que el caballero en casa tenga una mejor imagen, ¿no? Y además proporcionándole mucha rapidez en su día a día. Y para mujeres, claro, ahora tenemos el tema de la mascarilla, entonces yo creo que hasta el 2021 vamos a tener que dar muchísimo protagonismo a la mirada porque la mascarilla va a ser inevitable. Entonces, claro. una forma y bueno, una técnica muy adecuada cuando queremos resaltar la mirada son los flequillos. Vuelven los flequillos con mucha fuerza. Pois tomamos moi boa nota, Sandra, de todas estas tendencias que van ser tendencia neste outono-inverno que temos por diante. Nos de contado, imos coa derradeira actuación musical desta semana. Xa saben que estános a visitar o grupo M80. Con eles aproveitamos tamén para despedirnos, para despedir este programa por esta semana. Eu vou quedar aquí con Sandra, moitísimas grazas por visitarnos hoxe aquí en Sanxenxo. Quedamos, se che parece, brindando. Muy bien. Pois, se che parece, gracias a vosotros y a todo el equipo, sois un equipo maravilloso. Brindamos pois pola xente que se quere que se coida. Y por la vida y porque continúe la vida. E polo verán.
Dende Sanxenxo e para toda Galicia, Verán, Verán. Co patrocinio de Adegas Martín Kovacs. Denominación de orixe Rías Baixas. E Concello de Sanxenxo. A ver si nos organizamos un poco, ¿eh? Que estamos todos en el mismo arroz. Los mejillones y las gambas hemos pedido Albariño Rías Baixas. Si alguien se opone, que lo diga ahora. Todos de acuerdo menos el bogavante, que no se ha presentado. El arroz pide Albariño Rías Baixas.